Días despois das intensas choivas da fin de semana, a rúa da Torre de Guillán continuaba completamente embarrada. As precipitacións provocaron unha tromba de auga que baixou dende o monte e inundou as casas dos veciños. A veciñanza nunca vivira unha situación similar. De repente veu a chover, rompeulle o muro do veciño de arriba, a carretera completamente pero anagada de agua e de barro. A min entroume dentro pola rambla para baixo, que era unha pasada, pero unha pasada, casi medio metro. Eu empecín a chamar polo meu home, dixen, ai, mi madriña que vamos a morrer afogados. A verdad, cando vin, porque en 10 minutos que chuvou, non sei se sería o cuarto de hora, esta agua iba por aquí. A veciñanza culpa das inundacións as obras que se están a realizar nun terreo próximo ás vivendas. A tala das árbores deixou a zona descuberta, o que provocou que a auga baixase sen control e arrastrase grandes cantidades de area. O monte amparaba moito e nunca pasou nada desto. Entonces, eso, moveron esa terra toda ben, todo para baixo. Aí aí arriba fixeron unha zanja, no cal enviaron a agua toda hacia o camiño. Entonces, claro, se faces unha zanja e non lle deixas unha migalla de arenero, é normal, era visto que iba a pasar eso. Segundo os veciños, o terreo que está en obras converterase nun viñedo. Unha plantación que consideran un perigo ao estar tan preto das vivendas do lavadoiro e da fonte. Facer un viñedo aí tan cerca das casas, eu non o vexo normal. E máis, temos unha fonte pública aquí, ao lado, no que ven buscar agua xente de Guillán, xente de Villa García, ven de todos os lados. Isto dentro de pouco é agua non potable. En primer lugar, xa non sei como se prona ou quen é, ou o Ayuntamento, ou Cristo quen é, que deixaron facer esa plantación aí ao lado das casas. Porque eso non se pode facer, cando empecen a botar as insecticidas e todo eso, envenénanos a todos. A veciñanza quere coñecer por que permiten a creación dun viñedo tan preto das vivendas. Segundo indican, xa contactaron co Concello para que limpe a zona e para que pida explicacións ao Seprona.